Bueno, pois boas tardes e moitas gracias pola invitación. Como dicía María, eu vou a falar de estimación de conxuntos, voume centrar na aplicación como unha xornada de R, pois a súa implementación en R a través de dúas librerías, a librería AlphaHAL e a librería AlphaShape 3D. Bueno, antes de comezar a explicar o que é a estimación de conxuntos, querería remarcar que son moitas as situacións e moitas disciplinas en que a información que temos ven dada en forma de nube de puntos. Esta nube de puntos pode vir por distintos procesos. Poden ser que teñamos unha nube de puntos porque temos unha mostra dunha distribución de probabilidade. Por exemplo, aquí na esquerda, pois esa nube de puntos coa que vou a traballar ven dunha distribución uniforme do triángulo no plano, e no caso da dereita tamén ven dunha distribución uniforme, pero agora no espacio tridimensional dentro dunha esfera. Hai veces en que as nubes de puntos cos que traballamos podemos pensar que son trozos ou porcións de realizacións dun proceso puntual que se observa nun determinado marco. Por exemplo, neste caso, o que temos aquí na dereita pois son as localizacións de 3.605 árbores dunha mesma especie nun bosque tropical medidos nunha rexión rectangular de 1000 por 500 metros. Este é un conxunto de datos que está na librería Spatestat. Na esquerda o que se amosa son os puntos e as cores o que representan a altitude. Hai outras ocasións nas que as nubes de puntos que temos veñen dadas dos propios obxectos que estamos medindo. Por exemplo, neste caso, o que se mostra na imaxe da esquerda é unha microscopía tomográfica de rayos E dun soporte polimérico para texidos. O que se fai é medir en distintos niveis e ao final o que conseguimos é a imaxe da dereita, que é unha nube de puntos en 3D, en 3 dimensións. Bueno, que é este da estimación de conxuntos? Dende o punto de vista metodolóxico, en estatística, a estimación de conxuntos refírese ao problema de estimar un conxunto descoñecido S a partir dunha nube de puntos que está, a distribución está relacionada co conxunto. Por exemplo, aquí temos esta nube de puntos que claramente ven dun círculo, un uniforme no círculo, e o obxectivo sería conseguir aproximar ese conxunto. Unha boa solución neste caso sería considerar o conxunto en azul, que é a envoltura convexa da nube de puntos. Ás veces non estamos realmente interesados no conxunto en sí, senón en algunha característica dese conxunto. Por exemplo, podenos interesar a área do conxunto descoñecido ou, como neste caso, o perímetro que está aí marcado nunha cor máis oscura. Bueno, existen distintas estruturas xeométricas que son capaces de capturar en maior ou menor medida a forma dun conxunto descoñecido a partir dunha nube de puntos. De todos xeitos, como de ben o fan esas distintas estruturas xeométricas vai depender en gran medida da forma do conxunto descoñecido orixinal. Por exemplo, no caso da esquerda, se teño unha nube de puntos como xamos aí, que ven dun círculo, pois o conxunto que está representado, o estimador que está representado, que é a envoltura convexa, funciona ben como estimador do conxunto descoñecido. Sen embargo, se a miña nube de puntos é como a do medio, que ven como dun donuts, ese estimador envoltura convexa neste caso non vai a funcionar ben, porque non é capaz de decatarse de que o conxunto orixinal do cal procede a mostra, ten en particular un burato, un oco. Vale? Polo tanto, neses casos necesitaremos estimadores máis flexibles que se sean capaces, por exemplo, de darse conta de que un conxunto ten entrantes ou ten ocos, por exemplo, como o caso da dereita, no que o estimador o fai mellor que no do medio. Ben, existen, como dicía, distintas propostas de estimadores de conxuntos na literatura. Aquí marquei 3 delas que van dende o caso máis xeral en que non vou asumir ningunha forma sobre o conxunto, ese é o estimador de Dobroy-Weiss, que consiste en, dada a nube de puntos, o que vou facer é colocar unha bola en cada punto dun radio determinado. Para que vexades un exemplo, temos o conxunto da esquerda, que é un toro, non observo ese conxunto, senón observo unha mostra de puntos nel, e o que podo facer é aproximar ese conxunto mediante esa unión de bolas que aparece aí representada. Eso podese probar que ten boas características como estimador do conxunto. E non estou asumindo, en principio, ningunha forma sobre o conxunto orixinal do cal procede a mostra. Claro, se sei que o meu conxunto, aínda que non o coñeza perfectamente, sei que o conxunto do que proveñen os datos é un conxunto convexo, podo facelo mellor. Se sei que esta mostra procede dun conxunto convexo, o mellor que podería facer é considerar, como dicía antes, a envoltura convexa da mostra. Vale? Ese é o segundo estimador.
E de todas formas, como comentaba, se o conxunto non é convexo, o estimador, o peche convexo, perdón, pode facelo moi mal, entón é necesario considerar outros estimadores máis flexibles. Esta é a proposta que facemos nós, que é a envoltura que se chama alfa convexa. A envoltura alfa convexa, sen entrar nos detalles da formulación matemática, consistiría en coller a mostra, dilatala cunha bola de radio alfa e despois erosionala cunha bola tamén de radio alfa. O resultado neste caso particular, para un determinado valor de alfa, é ese conxunto en vermello que aparece aí e que, como vedes, parece reconstruir ben o conxunto orixinal do cal procede a mostra. Ben, voume centrar nesta envoltura alfa convexa, que se vos fixades no caso bidimensional xa vos dades conta de que a súa fronteira ven dada por arcos de circunferencia de radio alfa, e no caso tridimensional sería como cortes de esferas tamén de radio alfa. En ocasións é útil, en vez de considerar estos arcos, é aproximar cada arco cunha recta, no caso bidimensional, ou cun plano, no caso tridimensional, entón tense outra estructura que é o que se chama o alfa shape. Ben, algúns dos estimadores que se utilizan na literatura xa están implementados en R. Por exemplo, xa teredes seguramente usado en algunha ocasión, se queredes calcular a envoltura convexa dun conxunto de datos, podedes utilizar a función cegal ou en xeral para a maior dimensión, no paquete geometry, existen funcións para o cálculo da envoltura convexa. A implementación do peche alfa convexo, ou do alfa HAL, non é tan inmediata e, o algoritmo de implementación é máis ou menos complexo. De feito, estes algoritmos xa foron propostos en dous referencias clásicas. O caso da implementación, o algoritmo para a implementación do alfa HAL e do alfa shape no plano ven dado nun artículo de Delsbrunner, Kirkpatrick e Seidel de 83, e na implementación para o caso tridimensional ven dada nun artículo de Delsbrunner e Mook de 1994. E ata o que eu sei non hai implementación do alfa HAL, é dicir, coas esferas, no caso tridimensional, pero si do alfa shape. Pois ben, froito do traballo en primeiro lugar da miña tese de doutoramento, despois da investigación posterior, creamos dúas librerías de R. Unha primeira librería é a librería alfa HAL, que é para a computación do alfa HAL e do alfa shape no caso bidimensional, no caso do plano. Esta función, ademais, inclúe outras funcións, por exemplo, para o cálculo do diagrama de Voronoi ou da triangularización de Delaunay, que é necesaria para a implementación destas estructuras, e outras funcións a maiores que comentarei despois. E despois está o paquete alfa shape 3D, que é a implementación do alfa shape no caso tridimensional. O emprego do paquete considero que é bastante sinxelo. Dada unha mostra de puntos, eu quero calcular esta primeira estructura que comentaba, a envoltura alfa convexa, pois entón terei que determinar un valor do parámetro alfa e aplicar a función a Joule sobre a mostra con ese valor dese parámetro. E despois podo facer a representación desa estructura. Se o que quero é facer o alfa shape, é dicir, en vez de considerar os arcos na fronteira, considerar líneas, despois comento isto, entón terei a función a shape, que se emprega do mesmo xeito. Teño a nube de puntos, elixo un valor do parámetro alfa e represento esa estructura que, como vedes, agora ten segmentos. En relación ao alfa HAL, o que ten como fronteira os arcos de circunferencia, o que realmente se determina ao facer o cálculo da función son eses arcos que compoñen a fronteira. Eses arcos veñen determinados por... non sei se se ve aquí. Aquí, polo punto, o centro da bola, despois o vector director, un vector que vai no centro do arco, e un ángulo que é o que se abre a dereita e a esquerda para chegar aos puntos que delimitan esas interseccións dos distintos arcos. É así, digamos, como se calcula. Este feito permíteme calcular certas características da envoltura alfa convexa. En particular, podo calcular o perímetro, porque xa sei cal é a longitude de cada arco de circunferencia que forma a fronteira, e tamén podo calcular a área do alfa HAL. Como nos artigos de investigación e demais, o que se fai é facer unha comparativa de estimadores, e non había, polo que eu sei, unha implementación
do estimador de de Broglie, é dicir, da unión de bolas, pois tamén hai unha función dentro do paquete AlphaHAL que permite construir o estimador de de Broglie, e que me dá esta fronteira que está marcada neste caso en laranxa destas unións de bolas. É posible calcular a partir desa estructura, é posible calcular a área do de Broglie, a área ocupada por esa unión de bolas, aínda que esa non é unha función que estea incluída na librería neste momento. E por se algún de vos traballa en temas relacionados e non o sabe, pois que saibades tamén que se queredes ir ao caso tridimensional, a unión de bolas en 3D, pois sí que se pode calcular o volumen ocupado por unha unión de bolas en 3 dimensións empregando a librería SBL, que está en C++ e Python, pero que se pode chamar dende R de ser o caso. Decía que tamén, como parte da implementación deste AlphaHAL, fíxose unha implementación do cálculo do diagrama de Voronoi e da triangularización de Delaunay. É certo que hai outras librerías en R que xa teñen implementadas estas dúas estructuras, pero a saída que devolvían esas librerías non era o que non daban a información que nos necesitábamos para o algoritmo do AlphaHAL. É por iso que nos fixemos a nosa propia implementación. Simplemente para recordarvos os que non o saibades o que é o diagrama de Voronoi e a triangularización de Delaunay, cando eu teño un conxunto de puntos, o diagrama de Voronoi é unha partición do espacio, se teño n puntos, pois terei n rexións, unha asociada a cada punto, que me di, por exemplo, esta rexión de aquí, me di que todos os puntos que están nesta rexión teñen a este como punto máis próximo. E así con todos os demais. Vale? A triangularización de Delaunay é o dual deste diagrama de Voronoi, e haberá un eixo conectando dous puntos da mostra se as correspondentes rexións de Voronoi son veciñas, comparten un lado. Vale? Bueno, pois o cálculo desta triangularización e deste diagrama de Voronoi se pode facer coa función del Bor e tamén se pode representar gráficamente un ou as dúas estructuras coa función plot. Ben, pasamos entón ao que sería a librería AlphaShape 3D, que é o que fai a implementación do AlphaShape no caso tridimensional. É dicir, que temos unha mostra, unha nube de puntos que neste caso está en R3 e seleccionamos un valor do parámetro alfa e calculamos o AlphaShape por medio da función aShape3D. En realidade, as salidas destes plots son RGL, o sea que son gráficas que podemos manipular, e así para todas as gráficas que devolve a librería neste caso. Bueno, aquí se ve o efecto do parámetro no estimador. Se alfa é adecuado, que este caso de aquí, pois a reconstrucción do conxunto orixinal é boa, sen embargo, se por exemplo eliximos un valor de alfa demasiado grande, podemos chegar a unir distintas partes do conxunto que non deberían estar unidas. Tamén se o alfa é demasiado pequeno, o conxunto vai aparecer demasiado fracturado. Vale. Outros atributos ou características que podemos calcular do conxunto a partir da librería AlphaShape 3D, pois por exemplo, podemos identificar componentes conexas da estrutura final, é dicir, somos capaces de detectar que nesa unión de dous toros pois hai dúas componentes distintas. Ademais, podemos calcular o volume da estrutura do AlphaShape 3D e tamén calcular o volumen das distintas componentes. O que se fai é calcular os volumes dos tetraedros que conforman a estrutura. Neste caso, o AlphaShape 3D está baseado tamén na triangularización de Delaunay, bueno, tetralización neste caso de Delaunay, e esta sí que non a fixemos nós, senón que está baseada na que dá o paquete ou a librería Geometry. Temos unha función en aShape 3D que nos permite identificar cando un punto está dentro ou fora do AlphaShape, e tamén temos outra función que fai calcular os vectores normales, as caras ou os triángulos da superficie da estrutura do AlphaShape 3D, que pode ser de interese en algúns casos. Bueno, como comentarios xerais sobre estas dúas librerías, comentar que a librería AlphaHAL foi a primeira publicada, está agora mesmo dende 2016 na súa versión
3.0. As dúas librerías teñen asociadas publicacións no Journal of Statistical Software. No caso do primeiro tamén teño que comentar o AlphaHAL, que ten unha licencia que non é licencia GPL, senón que é licencia CM, porque utiliza funcións doutra librería, que é a librería TRIPAC, que depende desta licencia. E agora mesmo teño unha versión, pero todavía non no CRAN, con licencia GPL, na que xa fago eu a implementación das cousas que necesito para non depender da outra librería, pero digamos que non a testei o suficiente, por tanto, por ese motivo non está todavía disponible no CRAN. Con respecto á librería AlphaShape 3D, pois está na actualidade na súa versión 1.3. Como comentarios así curiosos, esta é a evolución das descargas das dúas librerías, salvo ese atípico que a verdade non sei como justificar, porque hai un mes que non sei, todo o mundo estivo co AlphaShape 3D, dicir que en xeral as descargas medias do AlphaHAL son de entre 600 e 700 mensuais, e no caso de AlphaShape 3D, ao redor de 300 descargas mensuais. Isto quer dicir que para min son números elevados, pero que a xente que traballamos dende o punto de vista da metodoloxía en estimación de conxuntos non somos tantos. Polo tanto, o que creo que quere dicir é que hai moita xente que está empregando estas librerías en aplicacións. E, de feito, moitas das consultas que teño, ademais de para avisarme de que hai erros na programación en moitos casos, pois ás veces tamén son para comentarme casos aplicados nos que se están a empregar a librería e que teñen dúbidas sobre o emprego das funcións ou das salidas que poden dar. Entón, para acabar, para comentar un pouco este feito, fixen unha selección de algunhas das referencias cruzadas que teño ao paper, aos artigos das librerías no Journal of Statistical Software. Son traballos nos que eu non teño ningunha implicación, a verdade, moitos deles non sei en profundidade, a maioría dos que vou a comentar non sei en profundidade o tema, pero sí que me chama a atención porque de alguna maneira empregan ou ben a librería AlphaHAL ou ben a librería AlphaShape 3D. Por exemplo, neste caso, este é un paper, un artigo do 2015 no que emprega a librería AlphaHAL para facer a delimitación de edificios a través ou a partir de imaxes LIDAR. E aquí o que se ve, pois, a partir dunha imaxe, esta especie de conxuntos que aparecen aquí marcados en vermello ou en azul, están feitos coa librería AlphaHAL na caso bidimensional, e lles interesa neste caso o cálculo do AlphaShape e non do AlphaHAL. Este é un exemplo dun traballo nunha conferencia de 2013 que utilizan o AlphaHAL para facer estimación da que se chama, teño apuntado por aquí, rango amplitude de movimento articular, que é a distancia en grados que se pode mover unha articulación. Bueno, pois en base a esas medicións, empregan a librería, neste caso que fan o cálculo do AlphaHAL, para aplicalo neste contexto. E outra aplicación, esta sí que eu creo que é a mayoritaria, a maioría dos casos que teño eu coñecemento que empregan as librerías en bioloxía, moitas veces para a estimación do que se chama o home range, o área onde vive un determinado animal a partir das localizacións dos mesmos. Neste caso, este artigo de +1 o que fai é utilizar o AlphaHAL para analizar os patróns, ou estudiar os patróns da distribución do anisakis. Aparece aí. Xa para pasar a algún exemplo coa librería en 3D, aínda que ten menos citas, aquí sí que é verdade que non teño tantas consultas, pois aparece este traballo que é unha revisión realmente de estadística espacial, que fala do uso da librería AlphaShape 3D para a análise de medidas en partículas de cemento. E o que fan é, por algún motivo, lles interesa determinar os vectores normais na superficie e analizar a distribución deses vectores normais na superficie en partículas de cemento. E, por último, pois outro exemplo que é sobre aquí as traduccións, estimación do volumen do que se debe chamar dosel arbóreo ou canopia, que é o hábitat da rexión das copas e das rexións superiores das árbores dun bosque. A través de imaxes LIDAR tamén teñen a nube de puntos, en este caso tridimensional, e empregan o AlphaShape 3D para estimar o volumen por medio da función que nos dá o volumen das distintas componentes. Bueno, este é solamente un exemplo, para a miña parte nada máis, moitas gracias.